Co obxectivo de que as axudas cheguen a todas as familias que o precisen, o BNG de Noia insta ao goberno local a dotar de maior orzamento a partida económica destinada a subvencionar a asistencia a comedor e compra de material escolar. Na resolución provisional, preto de 30 familias que cumpren os requisitos quedaron fora ante a falla de dotación orzamentaria. Quedan 26 familias sen a axuda ao comedor que cumpren todos os requisitos para poder acceder á mesma. Os motivos para non poder ter esta axuda son simplemente que non hai os fondos necesarios, os fondos que se puxeron no orzamento non dan para satisfacer todas estas 26 axudas e ademais hai 11 máis que poderían aínda entrar xa que teñen algúns defectos de forma na presentación que poderían solventar durante o período de alegacións. Os nacionalistas agardarán a publicación das listas definitivas para levar unha moción a pleno solicitando a dotación de fondos extraordinarios que permitan atender a todos os solicitantes que cumpren cos criterios establecidos nas bases. Imos a propoñer no próximo pleno municipal que unha vez se coñeza a resolución definitiva se doten fondos extraordinarios para poder acometer todas aquelas axudas que finalmente non se poidan dar e que cumpran con todos os requisitos. Creemos que hai posibilidades de que esta proposta do BNG chegue a porto e, bueno, pois tamén unha maneira de intentar solventar esa preocupación cidadá, xa que, bueno, eses 30 ou 50 euros mensuais para as familias para pagar parte do servizo de comedor pois son importantes mes a mes.